Veste. Cagouse. Cagou polas patas abaixo. Oye, eu teño unha familia. 2 minutos 10 segundos. Eu podería... Dígallo adeus a él, sí. Oigo, escoíteme. 2 minutos, só 2 minutos. Ten que escoitarme, teño unha familia. Son nai. Pense por un momento na miña familia. Pense por un momento nos meus fillos, no meu marido, no meu can, na miña cama, na miña casa, nos meus veciños. Eles querenme, venme cada día. Non podo morrer. Vostede non pode matarme e volver á súa casa tan tranquilo e dormir como se nada tivera pasado. É imposible. Imagine, cando vexan o meu cadávere, saiban que falecín a mans dun asasino, un torturador, unha persoa indesexable que mutila a xente. Imagine a cara da miña filla, a pequena, cando todos asinalen pola rúa e sinta: mirade a pobre, é a filla da muller que asasinaron onte. Se me mata a min, mata os meus fillos en vida, destrozaralles a vida. Son moi pequenos e teñen toda a vida por diante. E saiba que tamén quero o meu home. É un home comprensivo, tenro, que me coñece ben, aínda que ignore os problemas que tiven, que teño coa xente que lle paga vostede para que me mate. Que comparte o seu leito cunha muller que el considera boa, doce, sincera. Mire as caras de dolor dos meus fillos que me adoran. Cando saiban mañá a verdade, teñan que soportar esa carga ata que morran. E teñan que mudar da súa casa, do seu barrio, da súa cidade, do seu país, para esquecerme, para que nada nin ninguén lles lembre a súa nai. Mírelles ben as caras durante o meu funeral. Cando colocan o meu ataúde na terra, eles se collan das mans e conteñan o pranto. Pode ver as caras de repulsión e de odio polo asasino da miña queridísima familia. Terán que enmarcar as miñas fotos, reconstruir os xoguetes que ano tras ano con todo o meu amor lles fun regalando, e recuperar todos os rastros posibles da miña presenza e conservar os recordos máis cálidos que algunha vez se uniron a min, porque nunca máis deixarán de quererme, de botarme de menos. Escoite, non se dá conta. Unha persoa nesta situación non falaría do xeito no que lle falo eu, porque é Deus quen fala pola miña boca! Xa, pero cun autógrafo entón tería algo que ver cando ti estiveras ca número 2. Sí, pode ser. Ou ca 3. Ou ca 3. Ou ca 4. Sí. Ca 5. Ca 6. Sí. Ca 7. Ca 7, Ca 8. ca 8, Ca 9. a 9, A 10. ai, a 9. A 11. Sí. A 12. A 13. A 14. A 15. A 16. A 17. A 18. No! It's the winter of our discontent. Late, glorious summer by the sun of yore, and all the clouds that floated upon our house in the deep bosom of the ocean buried. Now our brows bounce with victorious wings, our brows set turns hung up for monuments, our sterile lives change for merry meetings, our dreadful marches to delightful measures. Cream visits war hath smoothed his wrinkled front, and now, instead of mountain barred the steeds to fright the souls of fearful adversaries, he capers nimbly in a lady's chamber to the lascivious pleasure of a lord. But that I'm not shaped for sportive tricks, nor made to court an amorous looking glass.
that am royally stamped, and once love's majesty to strut before a wanton humbling nymph, that am courtlet of this fair proportion, cheated by future of dissembling nature, deformed, unfinished, sent before my time into this breathing wall, scarce half made of, and that so lamely and unfashionable that dogs bark at me as I have my tongue. Why, I, in this weak piping time of peace, I have no delight to pass away the time, unless to spy my shadow in the sun and descant on my own deformity. And therefore, since I cannot prove a lover to entertain in these fair, well-spoken days, I am determined to prove a villain and hate the only pleasures of these days. Denantes morta que escrava, eu son Políxena. Xea, a nai terra, foi violada por Urano e así sucesivamente. Eu podería contar a historia da guerra de Troia, pero hoxe prefiro contar a miña. Eu podería ser escrava como as miñas irmás e continuar con iso que lle chaman vida. Ou deixar que a man dun coa súa espada atravesase o meu corpo. Pero eu decidín darme morte a min mesma e continuar co impulso de ser libre. E ser libre. E así foi. E así é. Porque eu son Políxena. E denantes morta que escrava. Podería quedar contigo e darchos en persoa, pero o meu sistema nervioso nada máis decatarse enviou un WhatsApp dicíndome que non tiña ningún só segundo para ti e que marchaba de vacacións a un país tropical.